Son en total 2 millóns de euros para dous proxectos que financiará ao 100% a Deputación de Pontevedra. Falamos de dous proxectos que a Deputación vai financiar ao 100%. O acondicionamento da parcela sobre a vía férrea da Rúa 12 de Novembro por 710.000 euros e a apertura dun novo viario entre a Avenida de Marín e a Rosalía de Castro para mellorar o que é a conexión e a mobilidade no barrio de Mollabao por 1,3 millóns de euros. Esta mañá o presidente da Deputación achegouse ata a renovada Casa do Concello pontevedrés para asinar co alcalde estes dous convenios. Luís López salientou que son unha nova mostra do compromiso da Administración provincial cos concellos e o respecto á autonomía local. Non é máis que outros dous exemplos sumados o da rehabilitación da Casa Consistorial de que estamos a colaborar. E é unha colaboración que facemos noutros ámbitos. Facémolo cas obras de Santa Clara ou o viario de Montecelo, facémolo en deporte. O alcalde de Pontevedra, pola súa banda, agradeceu á Deputación que manteña os compromisos adquiridos no pasado mandato pola anterior Administración provincial. Agradecer, efectivamente, que a Diputación manteña os compromisos. Hai que recordar que estes dous convenios que asinamos estaban xa iniciados no mandato anterior, que houve que suplementar crédito e, polo tanto, agradecer esa boa vontade. Lores salientou a importancia da construción do novo vial que unirá a Estrada Bella de Marín coa autovía. E, sobre todo, tamén nos permitirán mellorar tamén a calidad urbana e poñer dirección única de salida hacia Marín en todo o barrio de Mollabao, en Rosalía de Castro, que é absolutamente moi importante porque é unha zona que lle falta, digamos, nesa ampliación da cidade, lle falta porque non é posible manter dous carriles e, polo tanto, a alternativa será pois utilizar ese bypass. Tamén a idoneidade do proxecto da Rúa 12 de Novembro con máis espazos para o esparexemento da veciñanza. É un proxecto encima da vía de tren que todos conocedes, de 700.000 euros, e que vai ampliar o que a xente chama pasarela, un espacio de convivencia nun barrio que está crecendo moito e que necesita espacios de esparcimento para todo o mundo. Por lo tanto, nada, pois manifestar a miña satisfacción. Ambas as obras deberán estar rematadas antes do comezo do ano 2027.